Boa tarde a todos e a todas. Volvemos a traer a preocupación máis grande que existe ou deberá existir hoxe en día con respecto á situación que se ven obrigadas a vivir ou a sobrevivir, máis ben, as persoas refugiadas e migrantes que, de forma absolutamente desesperada, están poñendo as súas esperanzas no horizonte dunha Europa que era ou en algún momento foi dos valores ilustrados e do republicanismo, e hoxe, despois de ver cales son as solucións que estamos dando desde a UE, onde estamos tratando as persoas refugiadas e migrantes como mera mercaduría, negando dereitos humanos e dignidade, hoxe ese horizonte é unha mera utopía. Por iso, cando o medo é a ameaza máis tortuosa para a celebración de proxectos vitais e a salvagarda dos dereitos humanos, é preciso que a política sexa a valente, a que adopte decisións e accións que fuxan da visceralidade que impregna o medo. Evitemos cunha acción radicalmente solidaria e respetuosa cos dereitos humanos non só a aparición de comportamentos racistas e xenófobos por parte de grupos de extrema dereita e por parte de determinados Estados membros da Unión Europea como Hungría, Eslovaquia e outros que están facendo estourar o espazo Schengen, denunciémolo e digámolo alto e claro, senón tamén para evitar que por mero curtopracismo electoralista aquelas organizacións e forzas e gobernos que se denominan demócratas acaben por acoller e levar a cabo un aparello legislativo aínda máis restrictivo do que existe hoxe en día. E iso é o que está acontecendo por desgraza. Javier de Lucas fala claramente dun estado de excepción permanente en que viven as persoas migrantes en toda a Unión Europea, nun estado de non dereito, obrigándoas a vivir nas marxes da sociedade. E iso non se pode permitir. ACNUR alertaba de que xa son 61 millóns de persoas as desplazadas e exiliadas no mundo. Cúmprese 5 anos da guerra en Siria, en outros países. Hai actualmente 10 países en conflicto que provocan un considerable desplazamento e exilio de millóns de seres humanos. Por lo tanto, xa se dixo aquí, na primeira fase o que se fai é un desplazamento interior no propio país. Por exemplo, hai 6,6 millóns de persoas desplazadas no propio interior de Siria cara a outras zonas consideradas máis seguras onde ACNUR traballa. Por exemplo, na segunda fase que se fai é sair cara a outro país limítrofe e aí temos como 4,5 millóns de persoas desplazadas de Siria están en Turquía, Líbano, Xordania, Irak, Exipto. Pero non abonda con iso porque a presión é totalmente desmesurada. E xorde a terceira fase, que é a de ollar e contemplar Europa como ese horizonte. Máis dun millón de persoas intentaron chegar a Europa. 498.370 persoas procedentes de Siria no 2015. O resto dos 9 países restantes en conflito, un 20% de Afganistán, 8% de Irak. Esta é a viaxe máis perigosa e nós estamos a facendo moito máis perigosa. O mar Mediterráneo é hoxe unha fosa común abrumadora. 3.700 persoas no ano pasado, 400 persoas no que vai de ano. Por lo tanto, temos a obriga de actuar. De Burundi, un país en conflicto, temos 236.000 persoas desplazadas. Na República Centroafricana, 900.000. En Congo, 1,5 millóns de persoas. En Sudán Sur, 1,7 millóns de persoas. É dicir, como non actuemos, non ten absolutamente sentido os discursos nin as decisións que podamos adoptar, porque desde logo cando vemos que procedentes de África só se atenderon a 35 solicitudes de asilo, está claro que algo estamos facendo mal desde o punto de vista da salvagarda dos dereitos humanos. Por iso, na liña da proposición non de lei que se defendera aquí a raíz dunha iniciativa de AGE e que fora aprobada por unanimidade, temos que seguir, polo tanto, actualizando o noso discurso, actualizando o noso apoio e solidaridade absoluta a través de accións políticas decididas de presión constante para que o Estado actúe
para que o Estado actúe e para que todos sexamos os garantes deses dereitos humanos os esnaquizados. Recuperemos o sentido e convirtámonos en humanos. Non sexamos lobos para o home, para a muller, aínda que o horizonte dunha Europa social, dunha Europa xusta, dunha Europa solidaria, sexa hoxe unha utopía, como dicía Galeano, camiñemos cando menos cara a ela. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Ron. Polo grupo